Primeira xornada de folga de médicos reclamando ao Goberno Central a elaboración dun estatuto marco propio. Paro deixouse notar con forza nas áreas sanitarias galegas, obrigando a suspensión de consultas, probas e cirurxías programadas non urxentes. Que tal, saúdos? Esta nova folga chega nun momento especialmente sensible para a sanidade galega en plena vaga da gripe. Falamos deste asunto de contado, agora os titulares. A folga de autobuses obriga a Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza a adiantar a mobilización que estaba prevista para este venres en Santiago. Será finalmente este xoves cando representantes da entidade se concentren en San Caetano, onde agardan ser recibidos polo Conselleiro de Sanidade. O Ministerio do Interior recoñece o labor dos efectivos de emerxencias e protección civil de Vilagarcía que participaron no dispositivo da Dina de Valencia. O Departamento Estatal acaba de conceder un distintivo honorífico aos 6 membros do Servizo Municipal que se desplazaron ata a Comunidade Valenciana para colaborar no operativo. A Deputación de Pontevedra presentou hoxe un novo programa de apoio ás entidades de benestar social. Chámase Impulsa Benestar e conta cun orzamento de máis dun millón de euros. Son dúas liñas de apoio dirixidas a que estas asociacións adquiran vehículos ou fagan obras nos seus locais. O Concello de Meis convocan a reunión urxente para abordar o futuro da Semana Santa de Paradela. E que as representacións religiosas poderían non celebrarse este ano logo da dimisión en bloque da directiva da confraría organizadora despois da decisión de prescindir do actor que ocupaba o papel de Xesús. Isto podería supoñer ademais a perda do distintivo de interese turístico de Galicia, algo que preocupa moito o Concello. E a Pobra volve ofertar a mostra de teatro afeccionado, reunirá un total de 3 compañías non profesionais. Vase desenvolver os días 18 e 25 deste mes de xaneiro e o 1 de febreiro. Todas as funcións serán de balde ás 7 da tarde no Teatro Elma. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. E antes de nada, a Policía Local de Rianxo identificou nas últimas horas un veciño da localidade acusado da comisión de 3 furtos cometidos en 3 establecementos comerciais, 2 farmacias e un supermercado. Tras ter recoñecemento dos feitos, os axentes iniciaron un operativo que deu coa detención deste individuo o que lle constan numerosos antecedentes por causas similares. Os axentes puideron recuperar tamén todos os obxectos roubados que xa lle foron entregados aos seus lexítimos propietarios. As dilixencias practicadas foron remitidas ao xulgado de Padrón, que é quen instrúe a causa. Con esta xa son 2 as actuacións realizadas nos últimos días co fin de atallar a vaga de roubos que afectaba a comercios e vivendas do municipio. A primeira xornada de folga de médicos deixouse notar con forza na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. O paro foi secundado por profesionais de atención primaria e hospitalaria, obrigando a suspensión de consultas, probas e cirurxías programadas non urxentes. De feito, dende o Servizo Galego de Saúde cifran o seguimento na quenda de mañá en preto dun 20%, a pesar dos servizos mínimos fixados. No caso do Complexo Hospitalario Universitario de Pontevedra, o dato ascende a algo máis dun 29%, a segunda taxa máis alta dos 7 hospitais galegos. Recordemos que con esta nova mobilización os médicos e facultativos convocados pola agrupación profesional por un estatuto médico e facultativo reclaman ao Goberno Central a elaboración dun estatuto marco propio. E a folga de autobuses obriga a Plataforma pola Sanidade Pública do Barbanza a adiantar a mobilización que estaba prevista para este venres en Santiago. Vai ser finalmente este xoves cando representantes da entidade se concentren en San Caetano, onde agardan ser recibidos polo Conselleiro de Sanidade. O cambio de data motivado pola folga de transporte non se notará na afluencia, posto que a Plataforma pola Sanidade do Barbanza fletará mañá 3 autobuses para a concentración prevista diante dos Sergas. Agardan con esta protesta ser recibidos por fin polo Conselleiro de Sanidade, tras as numerosas peticións e solicitudes de reunión formuladas ata o de agora sen resposta. Este xoves temos unha concentración diante dos Sergas, que tuvemos que cambiar
do venres para os xoves. Van a sair 3 buses e a outra xente irá en coches particulares. A concentración será ás 12 da mañán. Temos solicitado unha reunión co conselleiro pedíndolle se podía facer coincidir con esta concentración, pero non nos contestou nin que nos recibía nin o día de concentración nin outro día. O sea, seguimos esperando, pero bueno, xa sabemos que iso é a tónica xeral, entón tampouco nos extraña, pero bueno, nos seguimos intentándolo. O día 1 de febreiro hai unha manifestación en Santiago convocada por súa Sanidade Pública, onde acudiremos todas as plataformas de toda Galicia. Tamén faremos a plataforma poñerá buses para esa manifestación a partir do 1 de febreiro. Como sempre, a xente se pode anotar enviando correos ao noso correo plataformabarbanza@gmail.com. O obxectivo desta movilización é seguir a denunciar a precaria situación da atención primaria na comarca, con persoal insuficiente en todos os centros de saúde e cos 2 únicos PAC de toda Galicia que non funcionan en horario de tarde. En Boiro tradicionalmente había 12 médicos de familia, unha desas prazas se repartiu o cupo, como sabedes que é bastante habitual, como se fixo en Pobra no seu momento en Rianxo, ou non son, e agora hai 11 cupos de médico de familia. Desde setembro hai unha persoa que se foi a un cargo de xestión e esa praza está sen cubrir. Hai unha baixa de longa duración, empezou outra baixa esta semana, entón de repente faltan 3 de 11 e se hai algún permiso ou algo. Onte, no Centro de Saúde de Boiro, estaban traballando 5 médicos e médicas. En Pobra se está reivindicando a apertura do PAC de tarde, o PAC de Pobra e o PAC de Pobra e do Rianxo son os 2 únicos PACs que nos días laborables abren ás 10 da noite. Chaman tamén a atención sobre as listas de agarda para especialistas no que se refire a segundas consultas ou revisións, que en algúns casos superan o ano e medio de espera. Ademais da concentración de mañá en Compostela, a plataforma mantén as convocatorias os xoves en Ribeira e os venres en Aguiño e na Pobra. E saiban tamén que o colectivo ecoloxista Adega critica a decisión da Xunta de incorporar a mancomunidade Serra do Barbanza a Sogama, polo que os residuos que antes se trataban nesta planta de compostaxe e reciclaxe que estaba emprazada en Lousame van pasar a tratarse nas instalacións de Sogama en Santiago, Boiro ou Cee. A través dun comunicado, a entidade sinala que a decisión representa un paso atrás, xa que significará abandonar un dos modelos de reciclaxe máis eficientes do país para reforzar un sistema que incumpre significativamente os obxectivos ambientais marcados pola normativa europea. A conselleira do Mar insiste en que o regulamento para o control da pesca aprobado pola Unión Europea non está pensado para a frota de baixura galega. Marta Villaverde pide ao Goberno Central que reaccione e atenda as reivindicacións do sector, flexibilizando ao máximo esta norma para que os mariñeiros poidan seguir traballando como viñan facendo ata agora. Agardamos que, xa que non se pudo conseguir nada mellor antes, pois que o Goberno Central reaccione canto antes, e que reaccione pois, nas disposicións que ten que facer de desenvolvemento de esa norma, e que se flexibilice ao máximo a aplicación do regulamento para non perxudicar ao noso sector do mar, a nosa xente do mar, e que poidan seguir operando como o fan ata o de agora. Iso sí, como fan sempre, garantindo ese control, garantindo a trazabilidade dos produtos do mar. E hai que ter en conta que somos unha pesca sostible, somos unha frota comprometida con esa trazabilidade, con ese control, con esa seguridade alimentaria e que, polo tanto, o único que pedimos é que deixen traballar a nosa frota, que deixe traballar aos nosos pescadores coa comodidade, coa seguridade que precisan para poder desempeñar o seu labor. E máis asuntos, optimismo no PSOE de Pontevedra ao redor das negociacións co BNG para aprobar os orzamentos municipais para este 2026. Segundo explica Iván Puentes, as conversas están moi avanzadas e confían en que o acordo estea próximo. Tamén advertiu de que as contas só terán o apoio dos socialistas se están deseñadas polas dúas formacións.
Si son únicamente os apoiados polo goberno local, pois evidentemente, sin o consenso do Partido Socialista non nos apoiaríamos, pero non creo que esteamos, ou vamos, non estamos a día de hoxe nesa situación. As conversas seguen abertas, están moi avanzadas, quedan poucos flecos por pechar, máis que de discutir, que esa fase xa pasamos, de discutir que obras se inclúen e que obras non se inclúen, que, insisto, esa fase xa durou uns par de meses e neso hai prácticamente acordo. Estamos vendo ou están vendo os servicios económicos como darlle encaixe ás últimas propostas que foron planteadas para atopar o financiamento necesario. E seguimos en Pontevedra, onde o PSOE aposta por implantar un grao universitario en lingua de signos no campus pontevedrés da Universidade de Vigo. A formación explica que dende o 2014 esta titulación só se imparte nunha única universidade en toda España, a Rei Juan Carlos de Madrid. Para dar forza á súa reclamación, os socialistas van a levar o vindeiro pleno en forma de moción. Dende o 2014, as persoas que se queren formar como intérpretes en lingua de signos teñen que marchar fora de Galicia. Ata ese ano na Coruña impartíase unha FP de técnico superior en interpretación e guía e interpretación de lingua de signos, pero dende que se converteu nun grao universitario só se oferta nunha universidade española, a Rei Juan Carlos en Madrid. 12 anos despois da eliminación deses estudios en Galicia, o conxunto de entidades que traballan coa comunidade xorda nos transmiten que teñen cada vez máis dificultades para atopar a profesionais que desenvolvan a súa labor. Profesionais, por tanto, que sirvan de apoio e que sirvan a ese obxectivo fundamental de integración plena da comunidade xorda no día a día e na nosa sociedade. Agora, o Partido Socialista de Pontevedra aposta por implantar esta titulación no campus pontevedrés da Universidade de Vigo. Sería a primeira deste tipo en Galicia. Pontevedra é unha cidade que destaca, ademais de por outras cousas, por ter unha ampla rede asociativa de recursos sociosanitarios, de entidades que son pioneiras no conxunto do Estado. Aquí está o Centro de Recursos Educativos da ONCE, pero aquí tamén está Xoga, a Asociación de Xordos de Galicia, de Diversidade Sensorial de Galicia, ademais de outra moita actividade e outras moitas entidades que traballan neste ámbito. Por iso, na moción, o que facemos é reclamarlle á Xunta de Galicia que dé os pasos necesarios. Para avanzar na súa reclamación, levarán ao vindeiro pleno municipal en forma de moción, facendo tamén fincapé en que deste xeito se xeraría un espazo docente e investigador oficial no que estudar, difundir e potenciar a lingua de signos galega. Se un se forma nunha universidade fora de Galicia na que só aprende lingua de signos española, cando traballe como intérprete vai utilizar a lingua de signos española e, por tanto, nin a utilizarán os intérpretes, nin a utilizará a comunidade xorda, perdendo toda esa tradición que... Polo de momento, o BNG e o Partido Popular optaron pola abstención na comisión informativa previa. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, falaremos do mercado solidario, do desfile de moda que está a preparar Galiciame pro vindeiro 7 de febreiro en Cambados. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Ministerio do Interior recoñece o labor dos efectivos de emerxencias e protección civil de Vilagarcía que participaron no dispositivo da Dina de Valencia. O Departamento Estatal concede un distintivo honorífico aos 6 membros do Servizo Municipal que se desprazaron ata a Comunidade Valenciana para colaborar no operativo especial posto en marcha despois da catástrofe do 29 de outubro. A expedición marchara o 1 de novembro de 2024 con vehículos e material municipal como 2 coches, un quad, bombas de achique, xeradores de electricidade ou equipos de iluminación e escarceración. Ali traballaron baixo a coordinación da Central de Emerxencias da Generalitat e dende a base establecida no municipio de Moncada. O recoñecemento responde á proposta realizada pola Alcaldía de Vilagarcía. Os funcionarios e voluntarios recoñecidos son o xefe do Servizo Municipal, Francisco Javier Guillán Busto, Francisco Javier Portas Gómez, Daniel Vales Lorenzo, Alain Pérez Maneiro e Roy Zamora del Río.
Máis cousas, a Deputación de Pontevedra presentou hoxe un novo programa de apoio ás entidades de benestar social. Chámase Impulsa Benestar e conta cun orzamento de 1,1 millón de euros. Son dúas liñas de apoio dirixidas a que estas asociacións adquiran vehículos ou fagan obras nos seus locais. A Deputación de Pontevedra estrea novo programa desta volta dirixido a apoiar as organizacións sen ánimo de lucro da provincia. Chámase Impulsa Benestar e conta cun orzamento total de 1,1 millóns de euros. Queremos, insisto, recoñecer a labor, o traballo que realizades no voso día e que facedes nesta provincia e así conseguir que sexa unha provincia máis inclusiva, máis forte e máis xusta. Un programa de apoio que marca un antes e un despois nas políticas de benestar desta Diputación e unhas axudas sempre cedentes para as organizacións de benestar social sen ánimo de lucro que traballan no noso territorio. Hoxe foi presentado ás entidades de benestar social pontevedresas. Impulsa Benestar engloba dúas liñas de subvencións. Están dotadas con 600.000 e 500.000 euros cada unha para que os beneficiarios poidan realizar obras nos seus locais ou adquiran vehículos. E estas dúas propostas xa as puxemos en práctica neste mandato. O fixemos con colectivos vinculados ao ámbito do deporte e do movemento veciñal e resultaron ser un completo acerto. En canto á aceptación, a participación, a concurrencia e os resultados. Nas dous liñas, o importe máximo da subvención non poderá superar o 80% do orzamento. No referente á convocatoria para a realización de obras nos locais das entidades, a contía máxima será de 80.000 euros por beneficiario e a intervención deberá estar valorada como mínimo en 100.000 euros. Para esta Diputación, prestarvos este merecido apoio, máis que unha obriga, é un exercicio de responsabilidade e unha maneira de recoñecer o voso labor. Así que, vai de antemán as grazas por todo. Este Impulsa Benestar amplia as medidas impulsadas polo Goberno provincial neste eido que no que vai de mandato mobilizaron máis de 22 millóns de euros. En relevo na presidencia da Mancomunidade de Barbanza Arousa, o alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, asumirá esta responsabilidade ao longo deste ano, sustituindo no cargo o rexedor de Rianxo, Julián Bustelo, que veu desempeñando estas funcións ao longo do 2025. Como principal reto, márcase poñer en marcha novas liñas de traballo mancomunado. Como ven sendo habitual, a primeiros de ano, esta mañá celebrábase o pleno ordinario na Mancomunidade de Barbanza Arousa para facer oficial o relevo na presidencia da entidade, que se realiza de xeito rotatorio anualmente. O cargo será asumido neste 2026 polo alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, que sustituirá no posto o seu homólogo de Rianxo, Julián Bustelo, quen desempeñou esta responsabilidade ao longo de 2025. Na súa intervención, o presidente Saínte explicou cales foron os principais logros acadados pola entidade durante o pasado ano, entre os que se atoparon a ampliación das competencias da mancomunidade e a execución de parte dos fondos Next Generation. Esta etapa que rematamos hoxe estivo chea de retos, co inicio e seguimento de proxectos que serán fundamentais para o desenvolvemento da actividade turística no territorio. Destacamos a continuación da implantación do Sistema Integral de Calidade en Destino, que segue a sumar empresas participantes, chegando no ano 2025 a 69 empresas distinguidas, tratándose este dun indicador de crecemento de excelencia turística. Grazas a esta infraestructura público-privada, formamos parte neste pasado ano dun proxecto de economía circular a nivel estatal e obtivemos o distintivo de destino turístico intelixente. Pola súa banda, o novo presidente de Barbanza Arousa esbozou as liñas mestras do que será o seu mandato durante este 2026. Entre as tarefas pendentes, márcase poñer en marcha as novas liñas de traballo mancomunado e o remate do Plan de Sostenibilidade Turística, dotado con 1,5 millón de euros. Neste ano 2026 remataremos a execución do Plan de Sustentabilidade Turística Viaxe a través dos sabores, consistente en diferentes actuacións para que o visitante se sumersa no pasado e no presente da enogastronomía de Barbanza Arousa. A creación dos museos da conserva e da salgadura, a realidade aumentada do barrio dos cataláns, a creación de aulas enogastronómicas,
xunto cas rutas que vinculen estes recursos e as visitas a adegas e conserveiras, permitirán ao visitante vivir unha experiencia diferencial de alto valor engadido. Un dos primeiros compromisos que terá a entidade neste 2026 será xa a vindeira semana, coa súa participación en Madrid na Feira Internacional de Turismo, a onde acudirá para presentar a súa oferta turística e poñer en valor este territorio. O Concello de Meis convoca unha reunión urxente para este sábado para abordar o futuro da Semana Santa de Paradela. As representacións religiosas poderían non celebrarse este ano logo da dimisión en bloque da directiva da confraría organizadora pola decisión de prescindir do actor que ocupaba o papel de Xesús. Isto podería supoñer ademais a perda do distintivo de interese turístico de Galicia, algo que preocupa moito o Concello. Co futuro da Semana Santa de Paradela colgando dun fío, o Concello de Meis move ficha para tentar salvar in extremis as representacións ao vivo protagonizadas pola veciñanza. A alcaldesa emitiu un bando convocando unha reunión para este sábado. Eu que lle quero trasladar aos veciños é que durante estes 100 anos de historia que ten a Semana Santa ou máis, hubo momentos moi malos, hubo moitas discrepancias entre uns e outros e ao final a Semana Santa sempre saiu adiante. Esta xuntanza chega a 2 meses da Semana Santa e despois de que a directiva da confraría organizadora presentase a súa dimisión en bloque, evidenciando o seu rexeitamento a sustituílo o actor que encarnaba o papel de Xesús. Foron discrepancias entre xente que participa, evidentemente moitas cousas o Concello non as sabe, pero o que sí sabe é que coñecendo, e como nos coñecemos, eu son veciña de todos eles, que sabe, eu sei que fielmente, ademais eu sei que todos eles queren que salga a Semana Santa adiante. Entón eu estou convencida de que van a deixar un lado eso, e estou convencida que quen se foi vai a volver, ou vai a apoiar cada un desde onde poida estar, apoiando o que poida aportar. E iso é a esencia da Semana Santa, e estou convencida que incluso os que dimitiron van a seguir apoiando, os que se fadaron van a seguir estando apoiando. Mais alá da preocupación pola propia celebración, no Concello pensan tamén nas consecuencias que podería supoñer esta cancelación, xa que se o evento non se realiza, podería perder o seu recoñecemento de interese turístico de Galicia. Se non se fai sin ninguna causa xustificada, pois se corre o risco de desaparecer, non? E que xa sabemos que algo cando desaparece logo é moi difícil de retomar. A alcaldesa di estar confiada en que da xuntanza do sábado sairán boas novas, asegura que moita xente xa amosou o seu apoio para non perder esta tradición. Confía en que haxa veciños e veciñas que dean un paso á fronte. Fago un chamamento a que todo o mundo que acuda a esa xuntanza, porque eu creo que bueno, pues que despois de todos estes días así, ao mellor que estamos un pouco máis defraudados, etcétera, ese día pues vai a salir alguén que tire do carro e vamos a sair todos unidos, que en 2 meses estamos aí xa. A reunión, que conta co apoio do cura, vai a celebrar o sábado ás 7 da tarde na Casa da Fábrica, no Igrexario de Paradela. Cambados converterase o vindeiro 7 de febreiro no escenario dun gran desfile de moda solidario. Detrás desta iniciativa está Galiciame, co obxectivo de recadar fondos para seguir avanzando na investigación da AME, unha doenza degenerativa. Pro desfile, a organización está a xuntar persoas que queiran facer de modelo de todas as idades e, por suposto, sen importar medidas ou peso. Polo de agora, hai xa unhas 70 persoas inscritas que amosarán as últimas tendencias de tendas de Cambados e da contorna. Ao mesmo tempo, vaise organizar un mercado no que xa hai uns 30 postos confirmados. Haberá tamén animación musical ao mediodía, cos atómicos e outra noitiña cunha actuación de Los lunes al sol. A idea é poder organizar todo isto en Fefiñáns, pero se o tempo non acompaña, trasladaríase ao Salón Peña. A parte solidaria chegará da man da venda de rifas, a venda das prendas que se ensinan no desfile e tamén coa colaboración dos postos que van participar no mercado. Ademais, aproveitarase a xornada para facer unha nova recollida de obxectos para os seguintes mercados que organicen en Galiciame. O Concello de Cambados tamén colabora na iniciativa. Vamos a hacerlo solidario, vamos a hacer que participen las máximas tiendas posibles de Cambados y alguna de alrededor. Va a haber muchísimas sorpresas, muchas sorpresas para Merchi también. Vamos a sacar un pase de novias, como Dios manda, para cerrar el broche del desfile. Aparte del market,
todo, que vamos a hacer que hai muchísima gente anotada, muchísima. Nos pareceu unha boa idea, sobre todo para ter un pouco de convivencia a nivel interno, e nos pareceu unha gran proposta. Nunca nos había chegado este tipo de iniciativa e dende logo dende a asociación apoiamos. Nós desde o Concello non podemos facer outra cousa máis que apoiar e axudar o que este na nosa man, porque é unha causa que vimos apoiando xa históricamente, unha causa solidaria, unha causa con unha finalidade, con un obxectivo que nos parece moi loable, que é ni máis ni menos que apoiar a investigación e o desarrollo de terapias para curar o AME. E a Pobra volve a ofertar a mostra de teatro afeccionado, reunirá un total de 3 compañías non profesionais. Vais a desenvolver os días 18 e 25 deste mes e o 1 de febreiro, e todas as funcións van ser de balde no Teatro Elma. Esta mañá presentábase na Pobra unha nova edición da mostra de teatro afeccionado que organiza a Concellería de Cultura. Trátase xa dunha cita habitual na oferta cultural nesta época do ano na localidade, cun enorme tirón entre a veciñanza. Facemos un parón nas Navidades polas festas todas que hai, non, de Navidad. Entón agora pois retomamos xa o ano novo e con unha mostra de teatro pois nova. E como sempre lle dedicamos un espacio ao teatro aficionado. Creemos que é importante que o teatro aficionado tamén teña pois a súa mostra de teatro, e aquí na Pobra pois todos os anos empezamos con teatro aficionado. O ciclo prevé 3 actuacións de grupos non profesionais. A primeira das funcións será xa este vindeiro domingo con Teatro de Asteleiro, que presentará o caso do cadáver asasinado. O día 25 subirá ao escenario a compañía que máis ten teatro, coa obra Terapia de Grupo. E o 1 de febreiro actuará Teatro das Maniotas do Instituto de Brión, coa peza A Noiva Cadáver. A estas 3 actuacións de compañías de teatro afeccionado sumarase tamén outra función, neste caso a cargo dun grupo profesional, Ítaca Teatro, que estreará na localidade Profetas. Esta obra, que é de Ernesto Is, xa foi premiada no 21 co Premio Abrente na Mir de Ribadavia, e nada, trata sobre unha parella e que van facendo un pouco un balance da súa historia común, non? Por medio de outras historias como é o cinema ou a literatura, e nela pois van tratar cuestións como é o compromiso político, o artístico, o amor. Un pouco son os temas desta peza. A entrada será de balde a todas as funcións, que terán lugar os domingos ás 7 da tarde no Teatro Elma. A proposta forma parte da Rede Cultural da Deputación da Coruña. E do teatro pasamos agora ao audiovisual, en concreto para falarlles de que as perruqueiras de Pontevedra van volver colaborar cos premios Feroz. O vindeiro 24 de xaneiro serán profesionais de 18 negocios da provincia de Pontevedra as encargadas de peitear e maquillar os nomeados os galardóns. O ano pasado pasaron polas súas mans 70 famosos e famosas. A súa base de operacións estará no Hotel Galicia Palace. Ademais, un equipo de 8 estará na alfombra vermella para atender calquera necesidade previa á gala, e posteriormente 2 permanecerán no backstage pros retoques de última hora. Dende a Asociación de Perruqueiras da provincia de Pontevedra están máis que satisfeitas coa posibilidade de reeditar esta colaboración cos premios. De feito, neste 2026 é a propia entidade a que está en contacto directo cos organizadores. Tamén saen o paso das críticas que suscitou o ano pasado o feito de que prestaran servizo de xeito gratuito. Aseguran que a promoción e a publicidade que conseguen e a propia experiencia pagan a pena. Dende fai meses levan traballando xa nesta posta a punto no que as únicas interlocutoras e as únicas persoas que van a peinar e maquillar as nominadas e nominados da Gala dos Premios Feroz son as perruqueiras de Pontevedra. E aí eu quero sacar peito, obviamente, porque foi gracias ao seu bo traballo a resolver todas as incidencias que ali se presentaron que decidiron contar directamente con todas as nosas profesionais. Sí que es cierto que el año pasado se armó un poquito así de controversia porque no nos pagaban nada, pero sí que nosotros al final, pues bueno, es eso, es un escaparate. Con nuestras propias clientas, el salir en las revistas que ven todas las semanas
fácil decir, pues yo he peinado a esta persona, yo he maquillado porque han salido, o sea, no voy a decir nombres de revistas, pero sí que hemos tenido. Y después la buena aceptación de todos estos nominados, que sí es cierto que allí, bueno, maravilloso, os podéis hacer una foto, se hacían fotos, nos seguían después, o sea que, bueno, pues vale, cuesta también dinero, sí, pero da igual, o sea, hay otras cosas, ¿no?, que podemos, que yo creo que también hay que darle valor. E antes de marchar, proposta deportiva, preto de 300 corredores daránse cita o domingo día 25 no Trail de Outes. Será a primeira proba do circuito Trail Series que terá continuidade en Porto do Son o 22 de febreiro. Deporte e natureza conforman unha combinación perfecta que ofrece o Trail de Outes, que se disputará o domingo día 25. Haberá dúas carreiras de 21 e 15 km e unha andaina. Para esta edición temos tres distancias. Un trail corto de 15 km e 800 de desnivel que sube ao punto alto do Tremuzo, e un trail longo de 21 km e medio con 1100 de desnivel, que tamén ten parte do recorrido igual ao corto, pero logo desvíase e fai 9 km a maiores. E temos tamén unha andaina de 15 km. O deseño do percorrido totalmente renovado con respecto a anteriores edicións tivo en conta algúns dos lugares máis emblemáticos do municipio, non só no que se refire á beleza paisaxística, senón tamén a súa importancia patrimonial. O trail vai nos permitir percorrer o concello por largos recorridos, entre 15 e 20 km se van a desenrolar as probas. Entón, bueno, ao final o que se vai a poder é disfrutar da paisaxe, non? Da paisaxe tan espectacular que temos tanto no concello de Outes como no de Porto do Son. Que cada ano facemos probas totalmente diferentes. Este ano volvemos a subir ao Tremuso, vale, como fixemos hai 4 anos, pero non hai prácticamente nin 2 kilómetros iguales hai 4 anos. É dicir, como temos un patrimonio natural, uns montes tan amplios, unha rede de camiños tan espectaculares, pois sempre estamos dándolle unha volta e buscando como enseñar ese ayuntamento, porque é unha maneira de enseñar o ayuntamento tamén, vale? A proba de Outes abre o circuito Trail Series que terá continuidade o 22 de febreiro co Portosín Trail. As dúas probas teñen a súa vez tres modalidades moi similares e moi definidas, un trail de 21 km, un trail de 15 km e unha andaina de tamén 15 km. Nas dúas probas vamos a encontrar as mesmas distancias e con perfiles e desniveles positivos moi similares. A intención desta edición foi emparellar moito as distancias e os desniveles para que a competitividade fose máxima en dúas etapas moi similares. A proba de Portosín, que é a que pecha o circuito, que se vai a celebrar o día 22 na localidade de Portosín, no concello de Porto do Son, e que están as inscripcións abertas e un pouco que decían os do CAO, que van a ser, o sea, vai a ser un circuito espectacular e que agardamos que os participantes que disfruten destas dúas probas. Os interesados en participar xa poden formalizar a súa inscripción a través da web trailseries.rum ou galiteiming.com. E así marchamos, pero continuamos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.